Sí. No cambio de vida que decepción polo descenso, pero se loitou hasta o último suspiro. Bueno, evidentemente, ¿no? Xa se me nota na cara, seguro. E a miña cara é un pouco reflexo do que está tamén no vestiario. Ese esforzo que iniciamos hai 3 meses, todos xuntos, ese compromiso ese eslogan que tamén collemos como propio de que pódese, pois ben, o esforzo non foi suficiente. Estivemos aí, estivemos cerca, e ao final non fomos capaces de conseguilo, non? Eu digo que de momento perdimos, non? Porque hoxe perdimos unha gran oportunidade de seguir en primeira división sabendo o importante que era para o clube, pero se me quedara con algo positivo, creo que volveremos, porque é moi difícil decir que un perde cando ten un estadio como está hoxe Riazor. Eu creo que é impresionante en todo momento, do minuto 1 o minuto, non sei, cando os xogadores se foron, non? Un apoio constante e un respeto tremendo ao final e por tanto, efectivamente, a nivel deportivo vámonos a segunda división, pero, bueno, temos unha gran oportunidade de reforzarnos e de sair en estes momentos que o club necesita ir por outro camiño, reforzarnos e sair no futuro máis fortes e máis unidos e máis sanos, evidentemente. Non estou dicindo, estou falando do deportivo. Bueno, plural majestático. Volveremos, digo, porque son deportivo nestes momentos, estou dicindo, non quero falar sobre o meu futuro agora, non? Perdese a permanencia en Valladolid, por exemplo, ou en Málaga. Dous pelotas. Xa non importa. Eso, exactamente. O fútbol, o que se enseña o fútbol é que un nunca se pode rendir. O fútbol vai che dar oportunidades de volver sempre. Nos estábamos en unha situación pois casi perdida e de repente o fútbol che dá oportunidades de volver sempre cando traballes, te comprometas, estés unido e seas forte no aspecto mental. O equipo poderonlle sobrar partidos incluso para salvarse, pero ao final, bueno, o fútbol ten estas cousas e fainos ir á segunda división. Pero, bueno, eu digo que con esta capacidade que temos de reunirnos xuntos nun estadio, esa enerxía positiva que temos aí, eu creo que o futuro deportivo é grande, porque eu sempre digo, un equipo é grande cando ten unha afición grande, independentemente da categoría en que este. O Deportivo ten unha afición, eu non digo grande, digo enorme, tremenda. Por lo tanto, estemos donde estemos, sempre seremos grandes. Iso é así. E só falta, bueno, que sigamos polo mesmo camiño, evidentemente. Clube e afición unidos en busca de un futuro mellor e prometedor que está aí diante. Só hai que mirar para diante. E hai un momento que falabas que hai 3 meses ninguén, era un deles tamén, que non dábamos un euro pola salvación do partido. E chegas, quedas ilusión, se gaña o partido, se chega ao final dependendo do partido ese mesmo. Sí. E eu, bueno, va a ser un pouco atrevido, non? Penso que a persona máis capacitada. Por iso entendía que se das o que ibas a liderar o novo proxecto. Eres ti. Bueno, eu agradezco esas palabras, ¿no? Pero
de momento nin penso neso, non? Eu só me quedo co que vivín hoxe, que foi decepción por un lado, pero que temos un gran tesoro aí, un gran tesoro por diante, que volver máis fortes, apoyados por eso, polo que temos, que me parece, a mí pareceme, non vivín nunca cousa igual, impresionante. Temos un tesoro aí que está esperando, que nos vai a apoiar, e o club podrá pasar estes momentos duros e complicados contando con eles. Volveremos, falo ahora en este sentido, pues, con un equipo xoven, con un equipo de futuro, con un equipo canterán, sabes, con canteiráns aí, que, bueno, en eso, ese é o futuro deportivo, é ilusionante, bonito, e seguro que todo que ese proxecto enganchará, así espero, a moitísima xente. Ese tipo de proyecto que es el que todo el mundo baraza, tú vicepresidente, ¿te parece el adecuado incluso para un regreso inmediato la temporada que viene o habría que fiarlo más tiempo? Bueno, eu digo que diría a donde os teus xogadores te leven, ¿no? Digámoslo así, un pouco. Es decir, volver o antes posible, pero evidentemente temos que volver con seguridade, con tranquilidade, entón vai a depender un pouco da capacidade de xestión e de traballo que este grupo de técnicos e o club pois sexamos capaces de facer. Evidentemente, isto requiere un pacto clube-afición. Es decir, vamos a coller un camiño, non digo que único, é decir, non é só un proxecto de canteira, sino que vamos a coller outro camiño diferente, e evidentemente eso necesita, pois, unha presentación, digámoslo así, en sociedade, ¿no? E un apoio unánime sin condicións da nosa gran afición. Creo que se eso se dera así, o futuro estaría garantizado totalmente e da mellor maneira posible para o Deportivo. Fernando, xa sei que non é un momento que entenderás que se falas en primeira persona do plural. Non estou falando do proxecto que eu creo que o presidente bueno, a min, eu xa digo que estaría encantado de dirixilo. Xo dixen moitísimas veces, estaría encantado en seguir no Deportivo da Coruña, e supoño que serei o encargado de dirixir este proxecto, pero como en estes momentos non hai nada definitivo, pues evidentemente non o podo decir, pero estamos, tanto o presidente como eu, estamos, presidente, o clube, pues estamos máis ou menos, digamos, condenados a entendernos, digámoslo así. Pero isto non significa que haxa entendemento aínda, que non é igual. Vamos a ver, estou falando con xente que me quere entender ou non? Estou dicindo que estamos, de principio, estamos os dous dispostos a entendernos, pero de momento non. Eu te entendo, pero hai veces que non sei se subes baixas. Isto digo de verdad. Eso son claro. No, bueno, eso... A mí dá a sensación que sei que vas a continuar, con lo que estás dicindo, que te gustaría liderar. Que pasas? Falando en claro, que as posturas non están achegadas ao 100%. Estou dicindo que, de momento, pues, non falamos sobre segunda división. Eu ni me plantexaba estar en segunda división, como podedes comprender. Así como admito que había un acordo en primeira división, pero en segunda división non me plantexaba porque eu pensaba que íbamos a estar en primeira división. Eso é a realidade, non? Sí. Bueno, pues claro, dixen que o que estou dicindo aquí, porque máis ou menos que fixemos moito para salvarnos, moito é importante, pero que non chegou, non foi suficiente. Pero creo que poden marcharse de vacacións, porque xa están de vacacións a partir de xa. Poden marcharse, eu creo que con certo
orgullo de un traballo ben feito. E nada, hai que mirar futuro, hai que mirar para adiante, mirar para atrás. Esa historia, queríamos facer historia deixando o Depor en primeira, non pudo ser, pero para min está claro, os meus xogadores irán sempre comigo no meu corazón, porque tuveron sempre un comportamento exemplar, un apoio incondicional, unha disciplina sin pedila e un sacrificio e esforzo tremendo. Sempre me deron o que lles pedín e, polo tanto, eu para eles espero ser, para os que se van, un amigo e saben que sempre me terán. Eu espero que da súa parte exactamente igual. Están xa no meu corazón para sempre. De haber llegado al equipo en una situación tan dramática, que te ha faltado ese tiempo que no has tenido, quizá. Bueno, de principio parecía que non tiña tempo, pero o fútbol demostrou que me sobraba tempo. É o que dixen anteriormente. Está claro que a todo adestrador lle gusta coller o equipo, preparalo, entrenalo, coñecelo, porque ao fin e ao cabo hai cousas que me gustaría ter feito co equipo, pero evidentemente non tuven tempo para explotalo en todas as súas posibilidades, non? Ou en algún momento incluso me faltaba confianza para facer aquilo que adestraba a veces con pinzas, non? Pero a realidade é que sobraba tempo, por tanto non vou a excusarme neso. Fallamos en algún partido, fallamos hoxe, posiblemente en Sevilla, en Betis, que era un partido que tiñamos que ter gañado, puntuar en Valladolid, se cara ganar aquí o Rayo. É dicir, se repasamos un pouco a historia dos últimos meses, pues veríamos que tivemos oportunidades, non? Do que si estou contento e orgulloso é que, por exemplo, hoxe ante un gran equipo como a Real Sociedad, o meu equipo quería levar a iniciativa, quixo coller a iniciativa, quixo ir a buscar a Real Sociedad. E creo que tuvo, en este sentido, un comportamento moi digno, non? Sabíamos que era un rival moi complicado, pero estábase convertindo o Deportivo en un equipo, pues, evidentemente, con capacidade, evidentemente con nosos defectos, pero con capacidade xa non só de defender un terreo, unha parte do campo, sino coller a pelota e manexala con certa fluidez, sin sufrir contraataque, como sufrimos hoxe, evidentemente, dos ou tres moi peligrosos da Real Sociedad. Vale, muy bien. Ok, chao. Bien flaco ahora, ¿eh? Bien flaco. Gracias. Pero tiene que ser la posición